quê. Aí festas, houve festas aí, velhinhas a tocar a pandereta, sim. A tocar a pandereta, nos a bailarmos, as rapazas, as moças e vellas tamén, naqueles tempos. Pois hai tanto como 70 anos. No. ¿Eh? Nos a bailábamos aquelas, éramos rapaziñas, pero bailábamos. E despois, sí, saltábamos, e andábamos ao coito, por aí arriba, rapazas, a pica pedra con a pedra, non sabedes como é, non? Sí. Xojábamos as tornela como os homens, como os chavales, unha da hora, había o mesmo. Agora hai outras cousas piores, porque, claro, metedesvos en outras cousas. Pero, bueno, daquela era moi boa vida. Era moi esclava, andábamos a traballar nas leiras, moi esclaviñas de rapaciñas, e íbamos cos sachiños para sachar o millo, tiñámoslo que coller, axudarlle aos pais, vir, botábamos as ovellas, íbamos cas ovellas, tiñamos ovellas, íbamos a erva para as vacas, había moito, íbamos á playa tamén, íbamos á playa aos beberechos, a apañar os beberechos para vender, e malas ameixas, a Puebla, a Mañóns, aquí a Playa de Barraña, aí a...